As 6:20 continuamos en directo e viñasenos a cabeza durante a publicidade os nosos maiores que nos rodean, estamos rodeados deles en este programa, pois intentamos facerlles compañía, que atopen tamén aquí unha compañía e non hai que esquecer que somos uns lugares do mundo onde máis viven os nosos maiores. Por iso hoxe quixemos traer tamén de convidado, aquí o temos, a Roberto Fernández, que Roberto, aparte de traballar nunha residencia xeriátrica, é parte da asociación, a ver se non me o digo mal, Ourensividade, que estudia o fenómeno da longevidade pois no noso país. É que, Roberto, a verdade, aquí no noso programa, o que levamos destas poucas máis de 3 semanas, visítanos moitos maiores. Maiores non só por idade, senón tamén con moi boa saúde. Imos a lembrar, se che parece, Roberto, a un home que nos visitou hai tan só uns días, el chamábase Camilo, e quen diría que tiña máis de 100 anos. Imos a lembrar o que nos decía Camilo. A ver. E a min non me gustaría rematar sen saber como pasache a tarde de hoxe aquí. Que tal te trataron? Como estás? Qué maravilla. Sí. ¿Qué más quiero? Buena comida, alegría, ver ya el humor sempre me gusta. Casimiro, que era Casimiro que nos visitaba o pasado luns, xa pasado dos 100 anos. Roberto, por que se vive tanto en Galicia? Cal é o segredo? Ben, pois o segredo casi o máis importante para vivir tantos anos é querer vivir. Querer vivir. Non se escoita? Sí, sí que se escoita. Querer vivir, non? Iso é ter unha motivación para levantarse cada mañá, o que os xaponeses que teñen unha das zonas máis lonxevas do mundo en Okinawa lle chaman o Ikigai, non? Esa motivación que pode ser ver medrar os fillos, ver medrar os netos, ter un proxecto vital ou simplemente ver medrar a horta, as berzas, os tomates. Eso é unha motivación para vivir e é unha condición sine qua non, necesaria pero non suficiente, para que se den esas longevidades tan altas. Hai outras que nós estudamos tamén e veñen tamén na bibliografía, non? Como, por exemplo, unha importante en Galicia en todos os sitios é a xenética, esa é innegable, pero non é modificable, non? Logo, os estilos de vida fundamental na xeración lonxeva, da cal temos aquí tamén entre o público representantes, a xeración lonxeva foi unha xeración que levou uns estilos de vida moi ligados á natureza, cunha dieta hipocalórica, o que chamamos unha dieta atlántica do sur de Europa, sobre todo baseada en vegetais de autocultivo, e logo, bueno, pois tamén nos factores culturais, de como é a xente. Eso é fundamental. Pois a xente, a positividade, a resiliencia, o sentido común que aquí lle chamamos o sentidiño. O sentidiño, efectivamente. E despois unha característica que nós consideramos moi central no noso estudio, que é a laboriosidade, non? Esa idea de facer cada día algo que produza, que pode ser, sobre todo, no rural, nas hortas de autocultivo, o cal aseguraba unha organización da vida alrededor do traballo e un exercicio físico de baixa intensidade, pero moi constante. Sí, que moitos fillos ás veces lle din aos pais: non traballes, para que tens que traballar na horta? Deixa de traballar, que tes os teus anos. Sen decatarse que o mellor se deixan de traballar é cando veñen os problemas de verdade. Falando de persoas maiores, o pasado luns visitounos Rogelio. Rogelio está viúvo, ten 94 anos e foi o maior de máis idade que pasou polo programa En busca de parella. E atención ao que reivindicaba Rogelio, dicía que el ten todo o dereito do mundo a vivir acompañado. Ahora levo 7 anos, fixo en abril 7 anos que estou solo. E queres, chamastes a este programa porque gustaríache sair desa soidade e atopar unha compañía coa que compartir a vida. A culicuá. A culicuá. Como me gusta eso da culicuá, Rogelio? Mira, imos a lembrar un pouco que é o que pides desa señora que nos queira chamar. Bueno, desa señora lle pido... Xo diste, vale, veña. Que desee dar ou que desee de recibir. Oh, que bonito, público. Canto máis sufres a soidade, de día, de noite? Bueno, cando ven a noite, normalmente no inverno. Claro. Que os días son moi grandes, e, digo, bueno, son pequeños e as noches son años. Claro, dísnos que non tes con quen falar. Aí está. Claro, ese é o que máis che doe. Sí, porque un se sinte case muerto. Claro.
e vir a un programa de televisión e dar a cara de estar aquí sentado para decir estou só e gustaríame compartir a vida con alguén. Claro. Que importante, Marcial. Afortunadamente, Rogelio deu o paso, non? E chegou aquí e superou eses comentarios, esas miradas, pero desgraciadamente, Roberto, non é así en todos os casos. Ese vivir nun escaparate permanente, eses comentarios e esas miradas despectivas dos veciños, non? Como superar iso? Como superar o que dirán? Non é doado. Sí que sabemos que o vivir en parella, o emparellarse, realmente é tamén un factor de longevidade, e a xente que enviúva ten máis risco de morte, non? E, de feito, hai unha característica, un factor que hoxe se está estudando como de risco de morte, un factor cardiovascular, que é a soidade non desexada. É un problema de toda Europa, en Estados Unidos. Afecta a saúde cardiovascular? Claro, sí. Cada vez se estuda máis como factor de mal pronóstico vital, a soidade non desexada. Entón, que ocorre? Bueno, pois ocorre que a cultura ten moitas... A nosa cultura e as nosas tradicións teñen moitas cousas boas de prescripción cultural favorable para a longevidade, pero sí que é certo que algunhas cousas tamén son malas, como, por exemplo, a marcaxe, o control veciñal sobre o que fai un, e que un se sinta moitas veces avergoñado por cousas que non ten que sentirse. Na nosa tradición, pois sempre se estuvo mal visto que unha persoa maior se emparellase, aí temos o que parodiaba Castelao, aquilo de os vellos non deben enamorarse, todas estas cousas. Xa que estás dicindo o de avergoñarse, Roberto, me gustaríame tamén que participasen Tina, Dino, e tamén o noso público, non? Porque vindes ao noso programa en busca dunha compañía, apoiados no teu caso, Tina, mesmo polo teu fillo. Pero cantos fillos e fillas hai que lle din papá, vas a meter outra muller na casa? Mamá, que necesidades de meter outro home na túa casa? Eso está pasando. Claro. Como loitamos contra eso? Público, eso pasa, non? Eso segue pasando. Claro. Romper os estereotipos é moi complexo. Exixe, a veces, o paso dunha xeración e novas formas de educación, novas formas de enculturación para romper aquelas cousas que a cultura non aporta, non son positivas na cultura, e manter as que sí o son, non? Entón, bueno, pois sí que é certo que aquí hai un gran culto a propiedade na nosa cultura, e moitas veces pois que se case o pai que enviudou, a nai que enviudou, pois que tamén é un pouco de ruptura da propiedade, ou pode ir a propiedade aos outros, a parella, a nova parella, etcétera, etcétera, hai eses medos. Pero que lle dirías a eses fillos, Roberto? Que lle poñen esas trabas no camiño aos seus pais, de algún xeito? Sí. Eu diríalle que, desde logo, as persoas maiores o que podemos facer é darlle aquilo que lles pertenece, que é a autonomía e a capacidade de tomar as decisións propias, e a decisión de emparellarse é unha decisión propias de primeira magnitude, e ademais que están actuando no seu propio beneficio en canto a saúde tamén, xa non só no seu canto no placer persoal, ou demais, van a cadar apoio social confidencial de primeiro nivel, e aparte, bueno, van a ter unha vida máis organizada en torno á parella que lles vai permitir, en moitos casos, vivir tamén máis anos. Eu diría quizás tamén un pouco máis segura, non? Porque me gustaría facer fincapé na seguridade. O que escoitamos moitas veces aquí, por parte dos maiores que nos visitan, que din cando se pecha a porta da casa de noite, como que me ven a casa abaixo, non? Ese medo a que lle pase algo pola noite, non ter a quen chamar. Esa seguridade creo que é importantísima que a poidan conseguir vivindo en parella. Sí, a vida en parella está aí por algo, non? Porque socialmente é favorable, evolutivamente é favorable, por iso a xente tende a emparellarse, e por iso a xente vive máis cando fai, non? Hai moitos factores, e un deles tamén é a seguridade. Outro deles, o que falamos, combater a soidade. Hoxe no rural, por exemplo, estáse desertizando, hai moita xente que vive soa, tamén no ambiente urbano, pero no rural hai moita xente que vive soa, e a chegada dunha parella pode paliar esa situación e axudar a que eso se revirta, claro. Imos ir un paso máis alá, porque se vemos a uns mozos dándose un bico pola rúa ou dándose a man, pasa algo, Tina ou Dino? Pasa algo?
Si vemos a uns mozos dándose a man ou un bico pola rúa, non pasa nada. Non pasa nada. Si vemos a unhas persoas que non sodes maiores da vosa idade, que pode pasar? Realmente no debería pasar nada. Non debería, pero que pasa? No debería. Non debería. Yo he trabajado en residencia de ancianos y yo he visto parejas entre los ancianos. Pero sí que pasa, porque miran un para adiante, outro para atrás. O outro día viñenos a coñecer aquí Domingo e Lucía. Domingo pasoulle o brazo por atrás, dábanse bicos e hai xente que di pero como aos seus 80 anos lle dá un bico á braza? Eso pasa público, non? Parece que é unha vergoña que persoas a partir xa non vou decir a idade que se vayan bicando pola rúa. Claro, cando... Quedan 4 telediarios que hai que vivirlos. Efectivamente, se o 75% das persoas maiores teñen o desexo de manter relacións sexuais, imos falalo claro. Por que seguimos avergoñándonos disso, Roberto? Sí. Porque ha sido tabú. Outina, Sí, efectivamente, dinos. Ha sido tabú. Claro. La gente de mi edad, por ejemplo, eso ha sido tabú. Uf, por Dios, qué pecado. Pero o mundo Como cambiou rompemos moito, eso? Pasaron anos, evolucionamos. Sí, pero evolucionamos para atrás. É increíble que siga sendo un tema tabú. Evolucionamos para atrás, acaba de decir Tina. Yo para mí sí. A ver, pon simplemente en el hecho de un señor mayor, Sí, te puede echar un piropo. ¿A ti te molesta que te eche un piropo? depende como sea o piropo. Si es un piropo bonito, No. no tiene por qué molestarte. Antes no molestaban los piropos. Yo hablando con mi hijo no hace muchos días, dice, mamá, es que le he hecho un piropo a una chica y me da una hostia. ¿Qué? Claro, pero xa non solo eso, Tina. O que decía antes Dino, que el sentía vibracións polo corpo cando se namoraba, non? E con 90 anos, eu conozco unha parexa que non naceron no asilo e aos 90 anos reviviron a xuventud. Eran como dous críos. Apuntábanse a todos e bailes para arriba. Enamorados total, aos 90 e pico de anos. Ao mellor seguían sentindo esas Envidia. vibracións polo corpo, por que non? En la Una residencia, envidia sana impresionante. en la residencia cuando había baile, cuando había fiesta, yo he visto dejar los bastones, las muletas, bueno, y usted si está cerca de ellos lo ve, hasta las sillas de ruedas, hasta los carritos, y se ponían a bailar y decías, ¿cómo es posible si no es capaz de andar? Pero sin embargo baila. Porque eso é vida, non, Roberto? Claro. O sexo, os bicos, o baile, todo é vida. O que ocorre, a ver, eu creo que estes estereotipos estánse rompendo e as novas xeracións eu creo que xa non pensan así. Eu creo que máis ben o estereotipo vai interiorizado nas propias persoas maiores porque foron educadas así. Claro, entón, non tanto os fillos, non tanto os netos, ao mellor por intereses económicos, sí, pero non imos entrar niso. Pero esta asignación de roles por idades están moi asociados a unha xeración. Nós fomos educados, e os nosos maiores aínda máis, en que achegadas a determinada idade pois había cousas que non correspondía facer, unha delas pois a sexualidade, non? Eu creo que eso non é unha idea actual, non é unha idea das xeracións que veñen detrás, non, eso cambiou totalmente e eu creo que é máis ben un estereotipo interiorizado pola nosa xeración e pola xeración que vai Pero a mí tamén me dá a impresión, Roberto, de que a xente nova non acaba de entender, non digo toda, pero hai moita xente nova que non acaba de entender que a xente maior tamén ten esa necesidade. Sí, sí, claro. Hai moita xente, moitas veces escoitamos, bueno, a súa idade xa non poden facer. Claro, escoita, a ver, ou eso igual non poden facer certas cousas, pero si outras moitas. Que mal sona eso. Hai unha cousa que hoxe se está combatendo e que hai que insistir niso, non? Que é o edadismo. Non hai idades para facer ou non facer cousas, nin sexualidade, nin intelectualidade, nin traballo de calquera tipo, sino que hai funcionalidade. Unha persoa de 60 anos, de 80 anos ou incluso de 90 anos, hai cousas que pode facer tan ben como unha persoa de 30, de 20 ou de 40. Entón, iso non depende da idade, iso sería idadismo, asignar roles por idade, senón que depende da capacidade funcional e das facultades que teña cada persoa en cada período de idade. Claro, neste programa, que non levamos nin 3 semanas, o que pretendemos un pouco é romper, verdade, Marcial, con este tipo de tabús, axudar a sair desa soidade, que atopen compañía, que se fale con normalidade de todo tipo de cousas neste programa, darlle esa cabida a xente maior. Que consellos nos poderías dar?
Para o programa DIS. Bueno, pois un consello fundamental é que abundedes no que estades facendo, que invitedes a xente e o fagades incluso fagades público este tipo de declaracións que acabas de facer, difundilas máis, acabar co idadismo, chamarlle as cousas polo nome, é dicir, chamarlle idadismo o que é idadismo, chamarlle estereotipo o que é estereotipo, e desde logo poñerse en contacto o mellor con asociacións de persoas maiores que estarían moi dispostas a este tipo de cousas, inda que despois o mellor non acaben en parella, pero simplemente o feito de estar aquí e romper o tabú de presentarse ante unhas cámaras dicindo, a min pode me interesar ter parella, simplemente romper ese tabú xa é dar un paso. De atopar unha parella, unha compañía, sair desa soidade. Roberto Fernández, moitas grazas por acompañarnos hoxe, aquí nesta tarde, polos teus consellos e por axudarnos a seguir difundindo eso de que teñamos a idade que teñamos, necesitamos seguir adiante, atopar compañía, sair desa soidade. Moitas grazas. Gracias, Roberto. Moita sorte, Tina, e tamén Dino. Moitísima sorte. Gracias. Hai que marchar, Marcial. Hai que marchar, que chega a hora galega. Marchamos, quedan con Hora Galega, ás 8:15 a voltas co prato, que van a desmantelar todos os sofás daqui e montar as cociñas. E grazas ao público de La Lín e de Silleda que hoxe nos acompañou. Vémonos mañán un pouco antes das 4. Non perdan o sorriso. Ata mañá. Hasta logo.